Máis de 21 millóns de euros é a pegada económica que, segundo o comité organizador, deixou o Mundial de Multisport na cidade de Pontevedra. A cita trouxo no mes de xuño ata a cidade a máis de 3.000 deportistas e máis de 7.000 visitantes. Cada unha destas persoas pasou 5,42 noites pernoctando na Boa Vila e fixo un gasto medio diario de 245,27 euros. También tenemos la distribución del gasto, principalmente, ya lo entenderéis, el mayor gasto de las personas, de esas 10.000 personas que nos visitaron, fueron en alojamiento un 35%, en todo lo que es restauración un 20%, en tienda el 11%, en ocio un 7%, transporte público y privado un 14%, y en otros el resto. O evento contou cun gasto total de 2.360.000 euros sobre uns ingresos de 2.410.000, cifras que se valoran de xeito moi positivo. Por lo tanto, hubo unha boa xestión. Desde logo, estas cousas non ocurren en Pontevedra por casualidade, sino porque, apostamos por facer grandes eventos deportivos, porque entendemos que eso xenera actividade económica. En canto ao impacto mediático, chegou a ter máis de 1.200 millóns de interaccións, o que se estima nun valor económico de case 4.300.000 euros. Es decir, el impacto que ha generado el evento de 10 días en Pontevedra le ha supuesto al comité organizador y al nombre de Pontevedra, la marca de Pontevedra, un retorno de 4,3 prácticamente millones de euros. El dato máis significativo para no... Con estes datos, o Concello pecha o capítulo do Mundial Multisport e mira xa cara a próxima cita, a gran final das series mundiais que a cidade acollerá no 2026. Lo que viene no lo hemos vivido nunca en Pontevedra. Hay un campeonato del mundo nuevo. Estos 3.200 pueden convertirse en cercano a 5.000 participantes. Y estos 10.000 visitantes serán 15.000, superaremos los 15.000. O sea que estamos hablando de outra dimensión de competición. Hoxe xa quedou constituído o comité organizador, ao que o goberno local quere sumar 3 novas administracións: Xunta, Deputación e Concello de Sanxenxo. A partir de hoxe voulle mandar unha carta tanto ao presidente da Xunta como ao presidente da Diputación e ao alcalde de Sanxenxo para si queren participar, obviamente, activamente e con unha presencia en todos os sentidos, pero tamén económicamente. No caso de Multisport, eu creo que se quedaron un pouco atrás na participación económica. De feito, estamos a falar dun 3%, 4% do montante global de investimento na proba. A intención é convocar unha nova reunión do comité no vindeiro mes de setembro.